Saludamos al alcalde de Oleiros y portavoz da Alternativa dos Veciños en la Diputación, Ángel García Seoane. Que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día, Pablo. Bueno, moi bo día. Precisamente falando da Diputación, teñen vostedes reunión, están convocados unha reunión co presidente da Diputación, os alcaldes da comarca. Sí, en este momento estou me acercando á Diputación para ter esa reunión que se celebra a 13:30. É unha reunión entre os alcaldes da comarca co presidente da Diputación. O motivo é analizar a situación das carreteras provinciais, non? Un tema que eu veño denunciando desde hai moito tempo, que se invierte moi pouco recursos. A maioría das carreteras son moi estreitas, carentes de arcéns, peatonais, e moi peligrosas. De feito, Galicia sabes que ten en accidentes de tráfico e peatonais se leva a palma en toda España, non? Por as carreteras secundarias que ten. A iniciativa da reunión xurde do encontro de alcaldes que se celebrou no Pazo de Mariñán o 2 de febreiro para demandar melloras das infraestructuras viarias que dependen do Estado, da Xunta, en este caso da Diputación, porque a petición miña se inclui tamén a Diputación, non? A Diputación ten unha rede inmensa de carreteras, ten máis de 1000 carreteras, e destina moi poucos recursos económicos á súa mellora e mantemento. Para o 2018, nos orzamentos, só dedicaron 8 millóns de euros. En parte tamén hai que decirlo debido á Lei Montoro, que impedía gastar os remanentes en superávit das administracións locais, como se sabe, non? Pero a Diputación ten conxelados nos bancos 238 millóns de euros que non podía gastar pola Lei Montoro, non? E o que non se pode ter cartas nos bancos para beneficiar os banqueiros que non dan intereses ninguns ás administracións nin aos particulares, pero eles si os cobran que lle dan os créditos, non? Por tanto, este dinero debe ser invertido en gran parte para o que está previsto e destinado en mellorar as infraestructuras dos ciudadanos, non? Espero que esta xuntanza co presidente da Diputación salga algo positivo, non? Eu creo que sí o vai a ver. Bueno, el conoce tamén a vida municipal, non? Perfectamente, o sea, que a ver que... El ten un montón de carreteras tamén no seu municipio, deste tipo, non? Carreteras estreitísimas, pero toda Galicia son carreteras que no mellor dos casos teñen 5 metros de ancho, non? Bueno, e outra cuestión, alcalde, quería falar vostede da liberdade de expresión. Sí, eu que xa sufrín bastante ese tema en distintas ocasións, non? Vendo o que está ocurrindo no país, pois quero unha vez máis denunciar esta situación, non? Estamos sufrindo un retraimento nos logros conqueridos ao longo da etapa democrática, eso non se lle escapa a ninguén, especialmente un que é imprescindible en democracia, que é o dereito a pensar distinto e manifestalo. Eu estou vendo que nos queren amordazar a liberdade de expresión reinventando os antigos tribunais de orden público do franquismo, os top, non? Están reprimindo, multando e encarcelando a raperos, políticos, profesionais de información, todo aquel que non practique o nacional catolicismo está abocado a ser acusado de atentar contra o Estado, de anticlerical, de subversivo, de revolucionario, etc. Non? Isto, mientras tanto, por outro lado, siguen a roubarnos, xogando coas institucións e organismos do Estado como moneda de cambio, non? Eu te doy aquello e tú me das lo outro, eu te coloco aquí e tú te colocas allí, para pagar e cobrar favores que os mantienen as poltronas dos poderes do Estado. Eu digo, españoles, eu non son nacionalista, son un ciudadano do mundo, españoles, temos que despertar. España non va bien. Alcalde de Oleiros e portavoz da Alternativa aos Veciños de Diputación, en 7 minutos e medio nesa reunión precisamente co presidente da Diputación para falar das carreteras da comarca. Moitísimas grazas. Gracias a vos, hasta logo.